A historia do Deportivo nestes 10 últimos anos é a historia dunha traxectoria case sen parangón noutro clube español. Son 5 anos de mediocridade e mesmo miseria no pozo da segunda división e outros 5 nos que o equipo da Coruña se convirte no gran animador do fútbol español, entrando por méritos propios no reducido clube dos mellores. O crecemento da sociedade, tanto no aspecto económico como no deportivo, supón un dos fenómenos máis singulares dos últimos anos no fútbol español. Penso que aconteceu. A temporada 85-86 debería ser a temporada do cambio e para iso Xesús Corzo, ao fronte do equipo, incorporou unha chea de caras novas para tentar o ascenso por enésima vez. O adestrador encargado desta empresa era o vasco Aranguren e o plantel deportivista sumáronse homes como o xugoslavo Risic ou o inglés Donovan como a fichaxes máis atraíntes. Pero os jugadores non o sabían, yo ni en descanso les he querido decir a los jugadores, tanto es así que hemos salido con mucha furia. O equipo funcionou ben, mesmo mellor do que se agardaba. A falta de 3 xornadas pro remate da Liga, un resultado de 3-0 fronte ao Albacete colocaba o equipo de Aranguren nas portas da primeira división. A táboa estaba dominada polo Murcia, moi destacado, e por trás o Deportivo con 41 puntos e o Mallorca, Sabadell e Racing empatados con 40. Bilbao Athletic, Oviedo e Elxe con 39 eran outros 3 equipos con posibilidades de ascender á máxima categoría do fútbol español. O encontro decisivo tería lugar no estadio Carlos Tartier da capital do Principado de Asturias, e ata alí viaxaron máis de 4.000 xiareiros que tiveron que voltar coa tristura de ver como un penalti máis que dubidoso deixaba unha vez máis o Deportivo fora dos postos de ascenso, mentres a situación económica camiñaba con paso firme cara ao desastre. A temporada 86-87 comeza baixo a presidencia de Andrés García Yáñez, que substitúe a Corzo, que deixará a presidencia farto do fútbol segundo as súas propias declaracións. Os alabaremos e os exaltaremos en todo momento, pero tamén quiero deciros que vamos a ser serios. Quizás non teñes un giro de 180 grados en todas as cosas, pero es que creo que estamos aquí como yo sigo aquí. Andrés García Yáñez trouxo a Eusebio Ríos e o técnico recomendou a fichaxe do internacional uruguayo Acevedo como reforzo máis importante para encarar unha campaña na que o ascenso era xa considerado unha urxencia histórica. A base do equipo era a mesma que o ano anterior chegara ás mesmas portas do ascenso e o equipo cumpriu cunha campaña excelente, sobre todo a liña defensiva que tan só cedeu 4 puntos no estadio de Riazor, rematando a competición no segundo posto. Desgraciadamente, pros intereses do clube herculino, daquela levaríase a cabo o experimento do play-off para dilucidar quen ían ser os equipos que ian ascender. Nesta fase de ascenso estaban metidos o Sestao, o Rayo Vallecano, o Málaga e o Castellón, a máis dos 2 equipos galegos, Celta e Deportivo. O equipo de Eusebio Ríos non estivo á altura das circunstancias nesta fase de ascenso e foi perdendo folgos a medida que transcorría o play-off. O partido decisivo en Riazor diante do Celta acumulou unha tensión excesiva, unha tensión que rebentou logo nos graderíos por mor das xogadas polémicas. Vaixe co balón atilando, cae na área ante a entrada de Da Costa
e o asturiano Díaz Vega que sinala penalti contra o Deportivo. Minuto 42 e 42 segundos e Albelo é o home que caíu na área coruñesa e Díaz Vega que non dubidou. Aí teñen a repetición da xogada. Baltasar non controla, mete na área Albelo e o colexiado que sinala penalti contra o equipo coruñés. Será Baltasar o encargado de facer o lanzamento. Pegou, gol do Celta. Minuto 43 da primeira metade. Os enfrentamentos entre xiareiros rivais e a actuación da policía conformou un dos momentos a esquecer da historia recente do fútbol galego. Aí teñen un plano xeral do aspecto que presenta o estadio de Riazor e vai dar comenzo o encontro. Saca o Celta de Vigo. Nestes precisos intres comeza un partido que pode ser histórico entre Deportivo e Celta. Balón para Barbosa que proba un primeiro lanzamento sorpresa e o balón que sae á esquerda da portería que defende Jorge. Tocou xa Cándido sobre Vicente. Lanzamento de Vicente e parada de Jorge. Centro sobre Sebas. O lanzamento sen problemas para Mate. 23 minutos e primeiro lanzamento do Deportivo sobre a porta defendida por Mate a cargo de Sebas sen problemas para o porteiro céltico. Realmente a brillantez do xogo brila pola súa ausencia cando xoga para o Celta Barbosa. Non controla Baltasar e o golexado que sinala penalti. Vaise co balón atilano, cae na área ante a entrada de Da Costa e o asturiano Díaz Vega que sinala penalti contra o Deportivo. Minuto 42 e 42 segundos e Albelo é o home que caíu na área coruñesa e Díaz Vega que non dubidou. Aí teñen a repetición da xogada. Baltasar non controla, mete na área Albelo e o colexiado que sinala penalti contra o equipo coruñés. Será Baltasar o encargado de facer o lanzamento. Pegou, gol do Celta. Minuto 43 da primeira metade e o Celta que se adianta do marcador. Vai o lanzamento Sebas. Aí tocaba Hegan, balón para Atilano, protestan pedindo man os xogadores coruñeses, o público centra Cayetano, Ramón, segue o perigo para o Celta, Gil, toca Mate, continúa o perigo, aí está Portela, e finalmente que atalla o porteiro vigués, xogada moi confusa. Es un gran reto para la ciudad, es un gran reto para el Deportivo. Co recordo da batalla campal da temporada anterior aínda presente na mente dos afeccionados, deu comezo á temporada 87-88. A morte de Sagarzazu, que fora considerado o mellor xogador do Terés Herrera, foi unha auténtica desgracia que deu a impresión de deixar paralizado o equipo.
Con Eusebio Ríos no banco a Liga foi de mal en peor para os branquiazuis e a derrota sen paliativos 5-0 fronte ao Granada provocou a marcha de Eusebio Ríos, que deixou o seu posto a Rodríguez Vaz, un adestrador da terra a quen lle cabe o acerto de dar a alternativa no primeiro equipo a dous xogadores que logo pasarían a formar parte da historia do Deportivo. Estamos a falar de Xosé Ramón e de Fran, que pouco a pouco irían tomando posesión no 11 titular herculino. Despois de Rodríguez Vaz e aínda sen rematar a competición chegaría Arsenio Iglesias, pero as cousas non melloraron. En situación de descenso chegaríase ao final da Liga e a permanencia na segunda división pasaba polo triunfo diante do Racing de Santander no estadio de Riazor. Co estadio cheo e o porteiro Alba completando unha das súas mellores actuacións, os minutos ían transcorrendo sen que os branquiazuis atoparan o camiño da rede. A desgracia do descenso tomaba corpo a medida que avanzaba o partido, pero un providencial gol de Vicente en tempo de desconto arranxaba milagreiramente a desfeita un dos goles máis importantes do Deportivo nos últimos 10 anos. $400 millóns de débeda e a ameaza de perder a categoría por esta razón foron os motivos que provocaron a dimisión de Andrés García Yáñez, tomando relevo un grupo de coruñeses que, encabezados por Augusto César Lendoiro, asumía a tarefa de manter vivo o deportivismo na Coruña, unha decisión que logo se revelaría como trascendental. Daquela, este foi o resume da campaña que elaborara o noso compañeiro Benito Cores. Xa choveu moito, menos o que algúns desexaran, dende que Agullo conseguise o primeiro gol do Deportivo da temporada 88-89 no estadio de Chapín. Unha vitoria que sorprendeu a propios e estranos, non era para menos. Na anterior temporada estiveras a piques de descender e agora comenzabas un novo ano cunha vitoria a domicilio. Pero non foi todo ben, e os seguintes encontros foron derrotas, ata a quinta xornada na que conseguiron empatar a un gol fronte ao campión, o Castellón, no seu campo, sendo este partido o primeiro que disputou o brasileiro Rodney coas filas do Deportivo, un xogador que lle saiu rentable ao clube. Non así Víctor de los Santos, que faría a súa presentación no seguinte partido, fronte ao Alcira, no que o equipo coruñés só conseguiu empatar a 0 en Riazor. Foi a partir do partido co Burgos, en Riazor, cando o equipo comezou a funcionar normalmente. Arsenio xa casi tiño o esquema confeccionado, con 4 homes en defensa, 4 na media e 2 puntas. E dos 8 puntos disputados nos 4 encontros seguintes, conseguiu 6, 4 deles fora do seu feudo.
Seguiu a marcha irregular do Deportivo e o que gañaba fora perdíano na casa. Contra o Huelva estivo a piques de empatar o partido despois de que o árbitro expulsase a Jorge por agresión a Melenas. Un dianteiro moi polémico, pero con Gil debaixo dos paus, Melenas errou o lanzamento máximo. A partir deste encontro, Arsenio cambiou o porteiro e sería Fernando o que pasara a ocupar a portería do Deportivo durante a Liga e Jorge na Copa do Rei. Con que non contou moito adestrador deportivista foi co británico Donovan. En media da temporada abandonou o clube. O último partido que defendiu as cores foi fronte ao Rayo Vallecano en Riazor, o que perderon por 1-2. Nas seguintes xornadas, o Deportivo fixo un dos mellores partidos da temporada. Foi en Cantabria fronte ao Racing de Santander, onde venceron por 1-2, pero volverían a perder máis puntos. Arsenio seguía pedindo un defensa que fose efectivo. Houbo que esperar ata o partido de Tenerife para que Martín Lasarte debutara na Liga. Tiño o Deportivo oportunidade de manterse nos postos de ascenso, pero unha serie de partidos negativos, empate na casa co Castellón, pérdida co colista en Alcira e nova derrota en Riazor co Mallorca, con xogada polémica, botaron abaixo as ilusións de conseguir o ascenso. Outro dos grandes partidos que fixo o Deportivo na temporada foi o xogado en terras catalanas fronte ao Figueres, a quen venceu por 1-2, cun gran partido de Hidalgo, xogador que non deixaría a titularidade ata o final da temporada. Neste último tercio da Liga, as miras do Deportivo estaban máis postas na Copa que nos resultados ligueiros. Coa permanencia asegurada e con poucas aspiracións de entrar nos postos de cabeza, as ilusións eran poucas. Que non tiña moitas ilusións, moi protestado polos afeccionados durante a temporada e cun baixo momento anímico, era Vicente, un home clave nas últimas temporadas do Deportivo e que xogou por última vez fronte ás Palmas, sustituindo a Rodney nos últimos minutos do partido. A vindeira temporada xogará nas filas célticas. A temporada rematou no Deportivo en Vallecas. O Rayo tiña que gañar para conseguir o ascenso e nos xogadores deportivistas había ansias de revancha polo que acontecera na temporada 82-83. Pero non puido ser e os vallecanos conseguiron vencer e con iso o ascenso. Non houbo revancha, pero a temporada do Deportivo pódese considerar como moi boa. Cun equipo a priori para aguantar o que viñera logrou manterse con comodidade e facer historia na Copa do Rei. Esta competición foi para o Deportivo moi importante, deixando fora o actual campeón da Copa do Rei, a Real Sociedad. Pero antes de chegar a eliminalo e campeón, tivo que deixar fora o Arenteiro, Endesa, Sanse, filial do equipo donostiarra e que a piques estivo de eliminalo o Deportivo, ata hubo que xogar prórroga e todo, pero ao final o espírito de loita dos deportivistas serviu para pasar adiante. O seguinte contrincante na Copa foi o equipo grande donostiarra, quen tamén sucumbiu despois de 2 bons partidos deportivistas e nos cuartos de finais tívose que enfrontar a outro segunda, o Real Mallorca, e tras o partido de ida disputado en Riazor no que o Deportivo venceu por 4-1, a eliminatoria casi estaba resolta. No encontro de volta venceron os mallorquíns por 1-0, pero o Deportivo xa estaba en semifinais. Unha semifinal que enfrontou a Deportivo e Valladolid, o que lle daba grandes esperanzas aos deportivistas de chegar ata a final. No primeiro partido venceu o Deportivo por un solitario gol obra de Rodney, pero houve outras moitas ocasións de marcar que non se materializaron. Pero unha cousa foi certa, as ilusións, tanto dos aficionados como dos xogadores, eran máximas para ir a Madrid. Non foi así, e no partido de volta, Soriano Aladrén foi o protagonista do encontro e o Deportivo perdeu despois dunha prórroga por 2-0, dándolle o pase ao Valladolid. Así pois, en conxunto, o resultado positivo o acadado polo Deportivo nesta temporada. Xa con Augusto César Lendoiro ao fronte do Deportivo, o ascenso unha vez máis era a meta perseguida. Os reforzos máis importantes que chegaron a Coruña foron Sredojevic e Batrovic, a máis dos nacionais Santi Francés e Evia. Nos comezos da temporada ligueira o equipo non deu unha boa impresión e mesmo nalgúns intres o Deportivo exerceu de pecha cancelas da División de Prata e, o que era aínda peor, o equipo seguía a mostrar unha preocupante incapacidade goleadora. Para remediar esta carencia chegou coa temporada xa comezada o búlgaro Stoyanov, que entrou con Bopé conseguindo un gol no día do seu debut diante do Sabadell.
Pouco a pouco o equipo foi collendo a forma e os bons resultados non tardaron en chegar e o equipo foi ascendendo na clasificación. Un resultado de 0-2 na Condomina diante do Murcia aseguráballe aos herculinos unha praza para promocionar a primeira división. A esperanza por conseguir por fin o ascenso encheu as rúas da Coruña e fixeron a súa aparición as chamadas formigoneiras do ascenso, unha iniciativa dunha empresa de construcións coruñesa certamente original. O inimigo a bater na promoción era o Tenerife de Xavier Azcagorta e o resultado colleitado en Tenerife no encontro de ida, empate a 0 goles, permitía pensar nun encontro de volta en Riazor no que se podía conseguir a milagre. Todo foi unha ilusión porque Rommel Fernández nos primeiros compases, concretamente no minuto 13 de partido, aproveitaba a primeira ocasión canaria para marcar o 0-1, que logo, a pesar dos esforzos herculinos, convertiríase en resultado definitivo. De novo a desilusión nas bancadas, pero de portas adentro o Deportivo ia collendo un pulo económico que lle faltara noutras temporadas e o déficit reducíase pouco a pouco. O Deportivo pechou o exercicio 89-90 cun superávit de 64 millóns de pesetas. Con 13.500 socios comezaba a campaña 90-91 pro Deportivo. Despois do intento do pasado ano, o deportivismo pechaba filas e Lendoiro pídelle un novo esforzo aos socios que aprobaron un incremento dun 22% nas súas cuotas. Un resultado de 5-0 diante do Lleida achega o equipo de novo a postos de promoción. Estaba a nacer o novo Deportivo, un equipo cun esquema sólido no que hai homes e non nomes. Nesta temporada incorpórase tamén o serbio Miroslav Jukic, que axiña se faría co posto de defensa libre e tamén cun oco no corazón dos afeccionados deportivistas. Con este ambiente de euforia se chegaría a unha das datas chave na historia do deportivismo, o día 10 de xuño. Ese era o día no que se tiña que xogar en Riazor diante do Murcia no derradeiro partido da Liga, unha victoria que lle podía dar ao equipo o pase directo á primeira división. Un incendio nunha das cubertas da grada de preferencia provocado por unha bengala fixo pensar a moitos se non serían de novo as meigas as que rondaban o estadio, pero, por sorte, o desaloxo da grada levouse a cabo sen incidentes e unha vez controlado e apagado o lume, o encontro seguiu o seu curso. A historia xa é de sobra coñecida, moita tensión, nervios e pouco xogo. É un xogador que ese día abriu as portas do ceo aos deportivistas. Stojadinovic, que con 2 goles sentenciou o encontro e colocou o Deportivo na primeira división despois de 18 anos de calvario errantes polas categorías inferiores.
Unha vez conseguido o ascenso, Arsenio Iglesias considerou que cumpriu a súa misión e decide deixalo o equipo. Lendoiro ponse a buscar un novo adestrador e son varios os candidatos para dirixir o Deportivo de Primeira. Destaca polo seu exotismo a candidatura do ruso Romantsev, que fora seleccionador nacional da extinta Unión Soviética, pero a fichaxe non chegou a cuallar e finalmente a directiva decídese por un adestrador nacional, Marco Antonio Boronat, que viña da Real Sociedade de San Sebastián. Nese ano o Deportivo viuse obrigado a xogar a promoción para non voltar a esa división da que tantos anos lle costara sair. O inimigo foi o Betis e daquela Arsenio Iglesias xa estaba outra vez na dirección técnica do equipo, despois de que Boronat fora borrado do banquiño despois dunha serie de derrotas. A eliminatoria resolveuse no encontro de ida en Riazor, onde o Deportivo gañou por 2-1. O primeiro en marcar foi Albistegui de penalti e, aunque despois os béticos empatarían, o definitivo 2-1 conseguiu o Kiriakov tamén a balón parado nun lanzamento de libre directo. Na volta o Betis foi incapaz de levantar ese marcador diante dun Deportivo que tivo na seriedade a súa característica. Non todo foron malos resultados e sustos nesta campaña porque, simultaneamente a competición ligueira, disputábase a Copa do Rei. E nesta competición, o Deportivo chegou ás semifinais despois de eliminar a 4 equipos de Primeira División para caer derrotado finalmente polo Atlético de Madrid. Despois de sofrer no ano anterior o desacougo de ter que xogar unha promoción, o Deportivo encaraba a temporada 92-93 un novo xeito e unha nova faciana. Para mim é uma satisfação grande, né? De ter esses torcedores aí perto de mim, torcendo pela gente. E pode ter certeza que eu vou corresponder à expectativa de todos, né? A directiva non reparou en gastos e contratou a dúas grandes estrelas do fútbol brasileiro. O astro Bebeto, despois dunha rocambolesca operación, e a Mauro Silva, menos coñecido, pero xa coa vitola de internacional no seu país, toda unha garantía. Con eles chegaba Adolfo Aldana para aportar aínda máis técnica e calidade ao xogo deportivista. Os comezos de temporada permitiron albiscar que algo trocara en Riazor. Nos primeiros compases da Liga, a visita do Real Madrid. O equipo branco comeza impoñendo a súa lei, pero os deportivistas nun encontro memorable remontan o 0-2 adverso e gañan o partido.
A mesma sorte correría o Barcelona, que chegou pouco despois a Riazor para xogar contra un Deportivo que xa brallaba co seu xogo e coa súa estrela. O Deportivo remataba a competición en terceiro lugar por trás do Barcelona e Real Madrid. A cobadazos e por dereito propio reclamaba un sitio entre os máis grandes e tamén por dereito propio a temporada seguinte xogaría a Copa da UEFA por vez primeira na súa historia. Bebeto sería este ano máximo goleador da Liga Española con 28 goles. A Bebeto manía xa era un feito. Semellaba difícil mellorar o terceiro posto ligueiro conseguido na temporada anterior, pero o xogo exhibido polo conxunto de Arsenio permitía soñar. Na presentación do equipo en Riazor, as bancadas presentaban xa o impresionante aspecto que ven sendo habitual. A comunión entre equipo e afección estaba a ser total. O equipo no aspecto deportivo seguía a súa liña de reforzos importantes e no aspecto económico as cousas non podían ir mellor. A temporada 93-94 foi a do bautismo europeo do Deportivo da Coruña. O equipo de Arsenio superou 2 eliminatorias para caer na terceira fonte o potente Eintracht de Frankfurt. O primeiro rival o Aalborg danés, o seguinte rival o Aston Villa de Birmingham, un equipo inglés que, aínda que non vivía os seus mellores anos, a súa presencia na UEFA acreditaba que a empresa non ia ser doada. E finalmente o Eintracht de Frankfurt, o equipo alemán, sorprendía en Riazor cun gol nos primeiros momentos de partido e como froito dunha xogada de fortuna, sen que o Deportivo, a pesar dunha presión abafante, fora quen, alo menos, de empatar o partido. O camiñar pola Liga respondeu a todas as expectativas e o primeiro en caer en Riazor foi o Real Madrid, nunha das tardes para lembrar. Aquela tarde as estrelas branquiazuis brilaron con luz propia e o Real Madrid de Benito Floro sucumbiu por un 4-0 que aforra adxetivos. E no estadio de Riazor tamén caeu o Barcelona cun gol de Bebeto solitario, pero o Barcelona foi un dos poucos erros que cometeu esta temporada.
Xa preto do final, abraiantes resultados a prol do conxunto herculino, como o 2-5 no Carlos Tartier diante do Oviedo, ou o 0-2 diante do Logroñés no campo das Gaunas, uns resultados que situaron o Deportivo no derradeiro partido con posibilidades reais de gañar a Liga. Só faltaba superar un derradeiro obstáculo, o Valencia, que chegaba a Riazor sen nada máis que xogar que a súa propia honra. Había que gañar porque outro aspirante ao título, o Barcelona, beneficiábase mesmo co empate do Deportivo. O encontro tamén entrou para sempre na memoria do deportivismo, pero por razóns ben diferentes. Foi demasiado horroroso como para que fora certo, pero foi certo. O Deportivo tentouno unha e outra vez. No derradeiro minuto do partido, penalti sobre Nando. O encargado de lanzalo, Miroslav Jukic. O Deportivo conseguía deste xeito o subcampeonato nesta temporada, igualando o seu mellor rexistro que fora o mesmo posto na campaña 1949-1950. Co subcampeonato da temporada anterior, a temporada 94-95, presentábase un obxectivo lóxico a xulgar pola traxectoria do equipo, a consecución do primeiro título oficial pro Deportivo e para un equipo galego. Na Copa da UEFA, o Deportivo tivo como primeiro rival o Rosenborg. Despois, o Tirol austríaco e finalmente toparíase no seu camiño con outro conxunto xermano, o potente Borussia de Dortmund, o que protagonizaría unha eliminatoria chea de emoción e alternativas no marcador.
A historia da Liga na temporada 94-95 é a historia dunha persecución do liderado entre dous equipos, Real Madrid e Deportivo da Coruña, unha vez que o Barcelona, nunha das peores temporadas dos últimos anos, cedera na carreira polo título. O Real Madrid obtivo unha renda que foi imposible de recortar a pesar do esforzo final do Deportivo, que de novo voltaba a acadamoso un campeonato. Unha vez que a Liga e a UEFA pasaron a historia, o Deportivo concentrou todas as súas forzas na Copa do Rei. Con autoridade, o Deportivo foi superando eliminatorias ata plantarse na final diante do Valencia, un partido que espertaba a sede de vinganza nos seareiros máis radicais. Os primeiros intres de partido foron de respeto mutuo, pero paseniñamente o Deportivo foi facéndose dono da situación, achegándose sen prexuicios á meta defendida por Zubizarreta. Diante de milleiros de afeccionados, Manjarín abriu as portas do ceo e, como verán, nunca mellor dito. Manjarín aproveita o erro da defensa, plántase só diante de Zubizarreta, que non pode facer nada por impedir o tanto do dianteiro branquiazul. A tarde de San Xoán no Santiago Bernabéu tiña reservadas outras sorpresas. A descomunal tormenta que descargou sobre Madrid non facía presaxar nada bo. Xa chovendo a chuzos e cun terreo que siga facendo impracticable a cada minuto, o Valencia aproveitou o río revolto para empatar o encontro nun lanzamento libre de Mijatovic
provocado por unha dubidosa falta ao borde do área. Despois o diluvio universal e, lóxicamente, a suspensión do partido. A primeira vez que ocorría semellante cousa nunha final da Copa do Rei. Postos de acordo, as partes implicadas 3 días despois daba comezo o segundo acto desta accidentada final e as cousas non puideron ir mellor porque cando tan só ían disputados 58 segundos de partido, Manjarín serve un balón de ouro a Alfredo que gaña as costas do defensa e marca un tanto que faría historia no Deportivo.
O recibimento na Coruña foi un estoupido de ledicia, esconxurouse o Meigallo e o Deportivo cumpría o seu obxectivo, levar ás vitrinas o primeiro título oficial. A temporada 94-95 remataba co Deportivo entre os mellores. Arsenio Iglesias deixaba o Deportivo para entrar na historia do Deportivo. O adestrador galés John Benjamin Toshak personifica o novo Deportivo da Coruña. O técnico británico xa sabe o que é adestrar en España e pros vindeiros anos quere, segundo as súas propias verbas, darlle un pouco de cemento a este castelo. Asegurou que quere contar coa canteira, pero tampouco esquece o mercado nacional. Para a temporada que está a piques de comezar vai contar con homes como Martín Vázquez, que ven do Real Madrid, ou Begiristain do Fútbol Club de Barcelona, ou Radchenko, aportación rusa a este novo Deportivo, ou Milovanovic, que polas súas condicións e idade representa o futuro do equipo. Son homes que están afeitos a gañar, que chegan a un equipo cun teito que aínda non se albisca.